xente máis xoven é como un plan, límpame todo, faime todo posible, todo, e se podes tamén como cociñas. Como que el cara a cara se ha perdido mucho y también puedes ir a un supermercado, que es al final lo más cómodo que tiene mucha gente, y es que puedes ir y no hablas con nadie del supermercado. Pois xo vedes, dio a propia xente máis moza, que parece ser, a ver que decides os máis mozos que nos vedes, que non vos gusta moito iso de ir á carnicería, a peixería, a pedir directamente, pois eso, 150 gramos de queixo de xamón ou un cacho de lúbina. Parece que non. Parece que non, que se vos dá moi ben mercar por internet ou mercar cousas empaquetadas, pero iso de calcular, ir á carnicería, pedir ao carniceiro, que non lles gusta moito. Pero A xente máis nova. Eso é falta de costume. Sí. Eso é falta de costume, home. E para iso están os praceiros. Claro que sí, porque eles están para aconsellarvos e tamén, pois, para guiarvos na vosa compra. E non pasa nada porque teñades tamén relacións de palabra tú a tú, cos que vos venden, non é todo pola internet, meu Deus. Mirade, vos facede a proba. Ide á carnicería e pedidelle churrasco para 4. E aí está o carniceiro, que vos dá o churrasco prácticamente exacto para 4 persoas. Así vos xa vades botando un ollo á cantidade que é. E pa próxima, xa prácticamente sabedes pedilo vos solos. Hola, Lucía. Hola. Salmón, rape, que máis tes? Temos merluza, temos pulpo, temos lubina da ría. E véndelo ben e espállalo ben. Sí. Pero a xente nova gustalle máis vir mercar a Praza de Abasto? Moito máis. É distinto que a xente maior. A xente maior é o máis o tú a tú, o sea, a xente máis cercana. Aquí, rapidamente. Claro, falan contigo, queren saber que lle informes como debes cociñalo, como debes elaboralo. E a xente máis xoven é como un plan, límpame todo, faime todo posible, todo. E se podes tamén como cociñas. Me buscan que os aconselles un pouquiño porque teñen desconocemento do que é a materia. Notas que hai carencias. Efectivamente. De feito, acabamos de ter agora dúas rapaciñas que, bueno, como las aconsellando foron facendo as súas preguntas. Chao, moi boa compra. Marchan contentos. Pero a xente nova notas que ven menos pro contacto directo verbal, que lle custa máis? No, lo que pasa es que piden un poquito así a ojo, de buen no saben pedir muy bien. No te piden 200 gramos de queso, te piden un poco queso. Notas que lles custa máis pedir? No, o que pasa é que piden de distinto, sabes? 4 pezas de aquí, 2 dali, porque a xente, as casas son máis pequenas. Costalle máis. A persona maior xa ven a tiro fixo, xa sabe o que quere. Pero ese paso tuvémolo todos. Quen nace aprendido. Efectivamente, non o teñen elas solas, nin eles, vamos. Onde notas tamén esas diferenzas é a hora do pagamento, non? A xente nova. Sí, tarjeta, reloj, algunos ya ni tarjeta traen, teléfono. Incluso hubo una vez que falló aquí la cobertura y al final salieron afuera a hacer Bizum, porque claro, no tenían nada. Custa máis ese contacto, estar afeitos a un contacto máis virtual. Claro. Si non veñen xa desde un principio ca familia, non suelen vir. Yo creo que es porque ahora es todo con el móvil, la gente habla tanto por mensaje, como que el cara a cara se ha perdido mucho, y también puedes ir a un supermercado, que es al final lo más cómodo que tiene mucha gente, y es que puedes ir y no hablas con nadie del supermercado. Yo creo que al fin y al cabo hay que habituarse también a la cultura de barrio, a dar dinero a la gente del pueblo y al pequeño comercio y sobre todo a pescado, a verduras que vengan de aquí. Tú vas a un supermercado, a una multinacional, y es como lo tienes todo envasado, lo coges sin decir nada a nadie. Nin que che corten nada, nin que che pelen nada. A ti, cuando tes que facer, dache de principio como non sei, unha punzada fría, un corajillo, A ver, al principio sí, pero luego ya al final es hacerlo y te das cuenta de que no pasa nada, en plan, lo haces y ya, y no se cae el mundo, ¿sabes? Punto. Se non é tan difícil. Claro, non se acaba o mundo. Se aprendín eu, que son un bandallo, se aprendín eu. Pero non vos preocupedes.